aprendemos, transformándonos a un mundo. Somos a clase obreira, traballamos todas juntos. Imos de dicir 4 cousas. Iso! E sabedes que lle di un peixe a outro peixe? Nada! Apartadevos do medio, que ensuciades esta mesa, cos poucos cartos que tedes, ai, dadesnos moita pena. Non pagades ben a xente, só rañades a barriga. Vos facedes vosos guais con toda esa xente rica. Agradecidenos a nós e vos damos un traballo. Se vos esforzades moito podedes chegar a maio. Xa se ve o que sodes, nos traballamos arreo, non queremos injustizas, nen tampouco papeleo. A vos o que vos pasa é que tedes moita envexa, porque nos fixemos cartos, vos o que tedes son queixas. Nos temos os cartos xustos para esta vida cara e berramos hoxe xuntas, toda queixa é necesaria. Vos moi ben como queirades, se vos chegou o día, xa falaremos.